Hoxe imos falar dos instrumentos máis populares que se escoitan na música tradicional e no folclore galego. Imos aló co listado. Culleres. Pandeireta. Pandeiro. Botella. Castañolas. Cunchas. Tamboril. Bombo. Caixa. Zanfona. Acordeón. Estraloques. Tarrañolas. Lata de pemento. Tisola e chave vella. Asubíos. Está claro, non? En Galicia temos unha morea de instrumentos. Porén, a estrela é a gaita galega. Imos ver as súas partes. Copa. Flocos. Fol. Ronquete. Chión. Punteiro. Soprete. E roncón. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. De que animal son as cunchas que usamos para tocar? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. Pois son de Vieira. Que ricas o forno. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profearacelis.com. Graciñas.